mais 5, dou uma sentada que eu pago já. Do branco ao tinto, se houver isto que eu fico por cá. Se tem uma pinta, dá-lhe um apito e põe no ar. Dentro de ti, ó cidade, dentro de ti, ó cidade. Eu non son tan espontáneo, teño que sacar o discursiño. Ben, obrigado en nome da AXA Galiza por receber este premio, obrigado tamén en nome do resto da asociación, a cual ten núcleos distribuídos por todo Portugal, así como Bruxelas e tamén nos mesmos na Galiza. Antes de continuar, simplemente quería chamar o espírito de Xosé Afonso Seca. Farino varias veces ao longo do discurso, pero esta primeira vez é tamén para lembrar que el arritmou sobre o conflito de Palestina e xa na súa época denunciaba que un Estado terrorista, o Estado sionista de Israel, masacraba día sí día tamén o pobo palestino. Queríamos mostrar o noso agradecemento a Ritmar e a EOI de Compostela por pensar en nós para este premio, así como a todas as persoas que o fixeron posible. Cando nacimos fai 6 anos, case 7, non nos motivou receber ningún premio, ningún galardón. De feito, supoñemos que iso nunca ia pasar. Motivounos, iso sí, a idea de xuntar, dar a coñecer entre si a dos povos que son culturalmente iguais, pero que ao longo do tempo foronse isolando un do outro. Nesta idea que tiñamos e que temos, a lingua tivo sempre un papel fundamental. E xa dende o principio decidimos optar por unha grafía reintegrada para todo tipo de comunicacións, tanto internas como externas, sempre que a administración o permitiu. A nivel xeral da AXA, que dicer, é unha organización moi extensa, con grande actividade, dende 87, e dende os seus inicios, a asociación NAI, a AXA, sempre levou no corazón a Galiza, pois ela é a garante da memoria do SECA, quen considerou a nosa terra, como dicía Ibonet, como a patria espiritual. E isto considerou ata o final dos seus días. Ademais, como colectivo garante da memoria de Xosé Afonso, tamén recoñecemos o respeto que sempre tivo a nosa autonomía, honrado máis unha vez o ideario SECA na relación coa Galiza. Queríamos aproveitar, xa que se nos dá a oportunidade para falar en público, que asociacións como as nosas, en ánimo de lucro, que funcionan gracias ao voluntariado das socias, precisan de axudas que permitan sobrevivir. Vivimos nun mundo capitalismo onde se premian uns valores inmediatos que atraian as organizacións uns valores máis mercantilistas, que permiten, por exemplo, que se xeren edificios inmediatos, que atraia, aínda que de forma banal, a masas, ou que non se xere un pensamento crítico. Por este motivo queremos animar de maneira positiva as institucións a dispoñer de axudas para asociacións de base como a nosa, podan ter unha actividade, xa que creemos que son as que creamos un sustrato nas vilas para arraigar, para facer medrar e para recuperar a cultura. Por suposto, e xa remato, existen situacións moito máis importantes que as axudas que pode recibir unha asociación cultural. Isto me refería a situacións como a que relatou Arantxa na súa intervención. Seino porque todos os días vexo como unha enfermidade pode afectar o maior xenio creativo que coñezo, a ela, que leva sendo xa dende fai case un ano a miña compañeira. Que se algunha ocasión a enfermidade o permite, gustaríame que fose tamén a miña muller. Quérote. Sen máis, simplemente obrigado a todas por atenderme, obrigado tamén a Ritmar polo galardón, moito obrigado. Venha mais 5, dou uma sentada que eu pago já. Do branco ao tinto,
Se o velho estica eu fico por cá. Se tem uma pinta, dá-lhe um apito e põe-no a ranar. Da espada assim, já crê que é rei daquele